Moi boas tardes, benvidos e benvidas unha semana máis a Lumeslot. No vídeo desta semana, como sempre vos recordo, é o coche que escolledes vos cada sábado na conta de Instagram, que tedes o enlace aquí na conta de YouTube, ou se non podedes buscarme polo mismo nome en Instagram. Esta semana ganou o coche co que Ken Block correu o Ara no ano 2022 e quedou subcampeón. Un Hyundai i20 da marca Scalestri. De momento son todos Scalestri porque os primeiros coches que estamos sacando da nosa garaxe son todos gama Scalestri Advance. Sairemos deste bucle, pero de momento son todos Scalestri. É o segundo i20 que temos na canle. O primeiro vídeo desta canle é tamén do Hyundai i20 World Rally Car de Sebastian Loeb no Rally de Turquía. E nada, pouquiño máis, como sempre, vamos a abrilo, limpialo, preparado un poquiño e sacalo a pista. Eu son Chava e alá que vamos. Aquí temos o coche xa aberto e a riesgo de pecar de repetitivo, pois os Scalestri son todos iguales por dentro. Pode pois ter ou non ter chip, pode ter polea e goma para tracción 4x4 e nada máis. O resto completamente iguales. Así que nada, a rodar. Aquí vemos un par de voltas do Hyundai na primeira tandada polo carril exterior, en frío, facendo unha salida. Marcou uns tempos de 1,43 e unha volta rápida de 9,291. E pasamos a ver xa a segunda sesión polo carril exterior, que veremos as 10 voltiñas. Pasaremos agora a ver os tempos desta segunda tanda, que foron de 1,34 e unha volta rápida de 9,152. Pasaremos agora a ver as 10 voltas polo carril interior, porque non suele ser habitual, pero esta vez o coche foi máis rápido na primeira tanda que na segunda.
E como veredes a continuación, porque vou aparecer en escena, na sesión que poño as 10 voltas íntegras, non corto nada. Pasamos a ver os tempos, que foron de 1,39 e unha volta rápida de 9,175. Procedemos a ver un par de voltiñas desta segunda tanda na que fixemos peores tempos e tamén fixemos unha saída, pero perdemos algo máis de tempo. Aí vai. Inda que normalmente os coches no circuito teñen mellor volta rápida do que están facendo na lista, porque cando non estás grabando vas máis a fondo e tal, vamos a ver un récord. Esta volta rápida é a mellor do Hyundai neste circuito. Aquí temos como o Hyundai de Ken Block colócase na segunda plaza pola volta rápida, mentres que no carril interior fai a súa entrada no terceiro posto. Por iso me gusta ter unha lista por carril. E antes de despedirnos, quero aproveitar para darlle un forte abrazo aos meus compañeiros de equipo do Agrocosme, que esta tempada gañamos a nosa liga e chegamos ás semifinales de Copa. En especial, saludar ao dianteiro Pichichi, auténtico terror das áreas, o meu colega Juanjo. Ahora sí, ata a próxima!